Representantes do BNG de Lalín desprazáronse este xoves á urbanización de Cidade Xardín para denunciar que 6 meses despois de ter anunciado o Concello o seu remate, as obras aínda están sen finalizar. Remátanse, pero remátanse nestas condicións, non? Unhas condicións que, desde logo, son totalmente impresentables, sitúanos en máis de medio ano os veciños destas 5 rúas nunha situación peor que estaban anteriormente respecto que a vida cotiá, xa que vedes que as beiras rúas están, desde logo, só plantexadas, o que é o asfaltado, pois está, desde logo, totalmente irregular e sin as dúas capas, cando menos, que vai haber que botarlle en certos tramos, falta de sinalización, falta de papeleiras, iluminación que desde logo non se adapta en varias das rúas ao que se podía denominar como idónea. A finais de setembro, o edil de obras Camilo González asegurou que as obras estarían rematadas en 10 días e no mes de novembro o Concello anunciou unha partida de 200.000 euros a cargo da Deputación para colocar as baldosas das beirarrúas, algo que tampouco está executado. A día de hoxe, ese plan que anunciou da Deputación sigue sin executarse. Desde logo, a única razón que hai, se se van destinar esos cartos ao rematar, é que desde o Goberno Municipal, nomeadamente desde a persoa do Concelleiro de Obras, o señor Camilo, pois hai un pasotismo total e unha deixadez que desde logo impide que desde o primeiro, polo tanto, o alcalde de Lalín hasta o último concelleiro do grupo de goberno teña máis mínima preocupación polo que estamos falando e que